Novo curso, nova etapa de Teleludi, noticias frescas desde o noso cole para todas e todas vos. Comezamos, titulares. Festa da vendima no colexio. Vendimouse, pisouse, cantouse e bebeuse mosto. Excursión de primeiro e segundo de primaria ao concello de Alfoz. Visita ao castelo de Pardo de Cela e a finca galega. Todo o colexio participou na festa da vendima que tivo lugar no Colexio Ludi o pasado 25 de setembro no noso colexio. No noso patio recreáronse unhas cepas virtuais cargadiñas de dúas clases de uva, unha branca procedente das terras de Celanova en Ourense e unha vermella da Mariña Luguesa. O evento comezou cos nenos de 4 e 5 anos coteitando os acios pendurados no patio. Logo, os nenos e nenas de primeiro e segundo pisaron os vagos extraendo todo o zume cunha interesante sensación. Unha vez reunidos todos os cursos do colexio cantamos unha cantiga propia da vendima. E por último, todos e todas puideron degustar o sabor dun mosto de uva riquísimo. Excursión a Alfoz. O pasado mércores os alumnos e alumnas de primeiro e segundo de primaria viaxaron ao concello de Alfoz. Foi unha interesante excursión que comezaba coa visita á fortaleza do Mariscal Pardo de Cela. Logo dunha breve merenda visitamos a finca galega, Museo da Auga. Entre nós unhas fermosas fincas cheas de recunchos, ríos, regatos, fervenzas, lagos e moitos máis. No seu muiño observamos como se debullaba o millo e como logo se moía coa pedra para convertilo en farina. Tamén tivemos a oportunidade de ver en funcionamento o batán do mesmo. E ademais de todo iso, foi unha xornada no campo con moitos e moitas criaturas minúsculas que se sentiron observadas por centos de ollos. Semana. Continuaremos aquí, en Teleludi, con máis información a semana que ven. Ata logo!